Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, estamos na Radio Galega. Estamos a 21 de decembro xa. A piques de entrar, vamos, de cheo nas datas de Nadal. Aparte nos, aínda que este a cousa como está, da igual, porque imos celebrar o Nadal. Bueno, que quedan, ademais quedan 10 días xustos. 10 días xustos para o especial de fin de ama No, espera, que me viña arriba. No, espera, quieto. No, que me viña arriba que estaba tan emocionado que ata non sei nin falar. Digo, vou retomar outra vez. Digo que quedan 10 días para o especial fin de ano en pijama na Radio Galega. The biggest pijama party ever in Radio Galega history. Vamos, impresionante. Pero lembramos que temos aberta no noso Twitter, @comoquenonradio, unha pregunta mutante que a semana pasada, como íamos así a fume de carozo, pois fixemos moi por riba, pero que hoxe Fran Rodríguez, como ven sendo habitual, cando chegan xa os últimos estertores da enquisa, porque lembrade que a enquisa pecha exactamente a unha pechamos enquisa e teremos resultados e imos falar de Al León, teño Al León, máis coñecido por todo o mundo como o chinés que morría nas películas, que estivo Ese morrendo señor. durante 30 anos. Sí, sen con moito parar. éxito. Sí, con moito éxito. Unha morte pero moi aparte, exitosa. Moi ben morrido, sempre moi ben morto. E bueno, un tipo que participou, mira, teño aquí unha lista de cousas para que vexades. Espera, non empecemos. Non reveles nada. Moi ben. Porque agora imos entrar en materia Sí, dentro de nada. sí. Lembrar iso sí que a pregunta é... Sí. Imos lembrar a pregunta. Como morría mellor Al León? A coitelo, a balazos ou outras posibilidades? Se hai outras posibilidades, Sí, falando do cucurucho ese deseado do que Sí, falaba sí. a pasada semana Fran Rodríguez, deixade un comentario no Twitter, vale, no fío mesmamente, nunha resposta, e especificades, porque o mellor somos quen de atopar Claro. mesmo Eu esa vi escena. morrer a Al de tal xeito. Ou a min a mellor maneira de morrer que ten Al é esta. Pois que o conten, Claro. ¿no? Que o escriban aí. Está sendo moi mal educado pola miña parte non saudar por terceira semana a nosa convidada que nos tivemos a honra de que acendese a nosa iluminación de Nadal e aínda por riba estivo pasando teta con nos durante as últimas semanas e hoxe é o momento de que lle devolvamos este borrollo. Un forte aplauso para Tania Beiras. Benvida, Tania! É un placer estar nestas datas tan sinaladas con vos. Aí está. Ves? Iso é o mesmo discurso que podes usar para inaugurar unhas luces ou tal, facer esas cousas que sempre se din. Bueno, que tal, Tania? Como estás pasando este periplo polo como que non a túa primeira vez? Pois estou no pasando teta, como ti Que ben, dixeches. sí. De maravilla. Pódese dicir, non, iso? Sí, non é... A ver, sí, non como que non podes dicir todo. A verdade que sí. Home, por Estou favor. no pasando peito. Queda No, raro. pois estou no pasando moi ben. Que guai. E nós contigo, e hoxe sempre dicimos aos convidados que o terceiro programa é un programa que está un pouco pensado neles. Non che preguntei a semana pasada, pasouseme, se tes algún soño por cumprir, algunha cousa que queiras facer ou que non tiveses a oportunidade de realizar, para ver se nos podemos axudar. A ver, eu un dos soños cumplinos aquí no como que non, porque era dar sabes, o sea, facer o encendido de luces de Nadal. Pois entón... Eso xa, pero o segundo, Vaya. o segundo é dar as campanadas con Galloso, pero tamén, xa que non pode ser, pois mandarei un vídeo de en pixama para a festa de fin de ano. Mira. Do como que non. Eu- Xa que as campanadas non as vou dar Mira. na vida con Galloso. Pero Espera, sabes por que non as vou a dar? Por Porque teríanas que facer como a vos con croquetas, porque as uvas non me saben. Claro.
Claro. Ou máis fan con croquetas ou con lacasitos. Unha de dúas. Ti es de Lacasitos. Home, por supuesto. Desintoxicada, é verdad. Desintoxicada, Ahora vale, xa moi non ben. nos tomo, Xa non pero- estás niso. no. Pero mira, por que propoñoche unha cousa? Sí. Como iso non o podemos cumprir porque non está na nosa man, por que non nos mandas a felicitación do Claro. pixama pero cunha foto de Galloso ao lado? Veña, va. Dando 12 badaladas co Lacasito se queres ou co que queiras. Vale, perfecto, está Que che feito, parece? está Tes feito, aí, está feito. ese a mí pareceme perfecto, Vamos. Está feito, está feito. É un quid pro quo, quero dicir, Claro, ti claro, cumpres claro. tamén un pouco os nosos desexos. A ver, vos xa me cumpriste de un que era facer un encendido de Nadal. Pois mira, a ver. home. E comer chorizo de melón tamén. Aí está, o programa dedicado ao melón este. Ademais, acendido with the lights and the music. Sí, sí, sí. Sempre A a tope. versión máis premium, ¿no? Que pode En haber. el árbol de John Lennon. Claro, claro. Bueno, hoxe temos moitísimas cousas para ti, xa verás. E temos que lembrar que estamos a buscar no CCC de Pepe Capelán unha consulta que nos fixeron hai 2 semanas cunhas imaxes nas que Estamos en eso, Jennifer Dorf quería verse Pepe, que ten contactos, e quen de conseguir esas imaxes da Noiteboa do 2004 no lugar na que ela aínda peiteaba rastas Sí. e tivo que sufrir polo que nos dicía. Sí, porque ela sufriu no. Claro. O axeonllamento de David Bisbal frente a ela cando ela non quería pasar por ese trance. Pero bueno, que dicía ela, a min no momento repateoume, Pero pero agora agora quero recuperar. Falla ilusión. Porque agora na madurez pois queres saber. Claro. E tamén digo unha cousa, Pepe, xa que estamos Sí. neste programa case previo, porque a vindeira semana hai que anunciar antes de que me esqueza, que imos ter un recopilatorio dos mellores momentos dos últimos fins de ano que foron espectaculares. Sí. Tenemos a Gloria Serra, Eu David estuve en Zamor. todos. Ti estiveches en todos. Debo dicir. RQR, Pepe Capelán, Pini e un servidor estivemos en todos os 4 van ser xa con este que imos facer, en todos os especiais de fin de ano que fixemos e imos Sí, recuperar. Non me acordo de ningún, pero Bueno, cousas, non pasa pero nada. despois, Detallitos. A memoria Selectiva. Pero este vai ser o primeiro en pixama e como temos un formato novo para despedir este 2020, tamén abrimos de parte de Pepe ese consultorio Capelán Contesta. Pulide se queredes deixar algunha consulta concreta para o final deste 2020 ou para de cara principios do 20, claro. A consultas xa máis dedicadas a temas relacionados co cambio de ano, co que nos agarda no 2021. En definitiva, o que se lle ocorra á xente. Mellorar un pouco. Mellorar, sí, porque ir a peor xa é jodido. É jodido. Pero non sei, se queredes algunha consulta especial dedicada para esa noite especial en pixama, ou que pixama crees que me acae mellor para pasar esta noite, ese tipo de cousas. Está aberto o consultorio. Sí, poñémolo. Sí, dalle. 604-029957. Aí o tes, mira, Aí está, 604-029957. Gracias Silicon Valley. Nada, pues que a xente que non... Porque faremos un especial tamén de consultas que aínda quedan moitas. Quedan moitas, a verdade é que estamos moi contentos porque temos moitísimas, non nos dá tempo, pero imos facer un macro consultorio Capelán Contesta nese especial de fin de ano de pixama, pero estamos receptivos a iso, a ter algunhas concretas para esa noite, que o mellor pois que podemos atender sen dúbida, porque aí está Pepe para Por atender exemplo, dúbidas todo. protocolarias, non? De que Sí. poñerse, non poñerse, como comer na mesa. Claro. Correcto, esquijama, Comer na tal, mesa, non? comer na mesa. Pixama de etiqueta, pixama Mellor de... No. comer nunha cadeira. Como pasarlle o sal a alguén que tes a 2 metros de distancia, non? Esas Que tamén- cousas da roupa interior vermella, se Efectivamente, funcionan ou non, efectivamente. se a uva por dentro do cava, Hai que quero dicir, ou hai que quitarlle as pepitas á uva antes de comela. se ti es de pelalas ou non, Brindar as uvas, beber o cava con algo de ouro dentro, de cousas que pasan Sí. que son dúbidas que un ten e que o mellor pois non sabe responder. Non pasa nada, que está aquí Pepe Capelán para despexar calquera tipo de cuestión nese macroconsultorio. despexo dúbidas como Pachi Salinas despexaba Salón na defensa do tal Celta. cual. Bueno, en fin, pois imos comezar o programa porque temos biocanción, temos test TikTok, Bookco da man de RQR que veremos é o último, non sei se será o último do ano,
Pero é o último, polo menos nesta versión. Non sei que vai facer en fin de ano, pero estou desexando Mercar unha pizarra, espero. Esperemos que sí. É un caballete dese, sabes, para poñer os lienzos. Porque eu dende aquí só vexo rotuladores e cinta de carroceiro. Sí, bueno, o típico. Bueno, isto promete. Tamén temos a Fran Rodríguez coa pregunta mutante e dicir que hoxe 21 de decembro de 1900... Non, hoxe de 2020, pero no 21 de decembro de do ano 69. Do ano 69. Despois de Cristo, o 21 de decembro do ano 69, mira, escribo o guión e ata me sorprendo. É unha cousa que non entendo. En Roma, claro, porque isto xa no ano 69, todo pasaba en Roma, o Senado nomea emperador a Vespasiano tras a derrota de Vitelio o día anterior. Claro, eu como quero saber, porque neste programa queremos saber, sempre preguntamos as análises das efemérides ao noso oráculo particular, Alejandro Martínez Pini. Estou pensando, Pini, que cando te chaman hipster, claro que ti sufriches tamén unha dille evolución, no? Como que non? Porque no, espera, ábrete o micro. Que DJ que sí que foi tamén. Sí, DJ, sí, fuches DJ tamén, claro. Non digo que ademais evolucionaches como un Pokémon, porque pasou de estar bilampiño absolutamente a deixar esa luenga barba que agora loce no noso programa. Que significa? No, que longa. Bueno, pois estamos tamén temos que facer un estás igual antes e despois a ver se as fotos respectan Se o queres, que... traemos os de Sailor que me afeite tamén. Bueno, sí, bueno, iso xa fixemos neste programa. Non, sabes, iso, estou pensando este ano en se todo vai ben, facer o último programa da tempada, facer un macro programa con público e convidados. Se todo vai ben, claro, daqui a xuño, quen sabe. Se o facemos, un dos que queda por cortar o pelo ou barbear ou algo con Chef de Sailor, ti. Ou seja que o mellor é unha cousa para ter en conta. Claro. Que te barbe ben, non? Sí, a forra pasta Tamén é certo, claro. Pensando na tua economía, Pini. Bueno, veña, que nos dis desta... De Vitelio, a mí unha vitela que me gusta máis a grella, os portugueses. A sección de Pini, amigos, sí, señor, impresionante. Sempre tengo as para matar o 3. Ai, dicía que temos tantas cousas que estamos tardando xa 11 minutos, non, 12 minutos en meter a sintonía do... ¿Cómo que non? Benvidos e benvidas a Radio Galega. Seguimos no Como que non. Xa pasaron 12 minutos de 30 segundos dende que comezamos o programa, pero a nos gusta nos poñer a sintonía cando nos peta. É así, é o que toco. A ver, como é o meu programa, poño sintonía cando cada un fai o que dá gana. ou non, claro, é así. home. É que non pasa nada, quero decir, por que hai que poñer a sintonía no principio? Pois eu poño despois. Teño que dicir que no especial de fin de ano, que imos emitir, lembramos, de 8:30 a 11:30 da noite do día 31 nesta mesma casa na Radio Galega, imos simultanear a emisión do programa na radio coa emisión do vídeo podcast tamén a mesma hora de 8:30 a 11:30 na nosa canle de YouTube. Polo tanto, que a xente saiba que, como agora, dende o confinamento, veunos moi ben, porque antes a xente, sobre todo de certa idade, non lle escoitabas dicir vou poñer o YouTube na tele. Claro. E agora, como pasou o que pasou, pois claro, sí que a xente di pois vou ver isto, vou poñer o YouTube na tele, xa están como máis afeitos. Xa fixemos a experiencia o ano pasado que nos sorprendeu, este ano imos repetila, pero para que a xente saiba que nos vai poder tamén ver e vai poder ver moitísimas felicitacións como a de Tania Beiras e moitísima máis xente que xa nos prometeu que nos vai enviar esa felicitación para nós e para toda a audiencia de cara ao 2021. Dito isto, é o momento de ver o bailecito que vai sempre que lle poñemos a sintonía o noso director de contidos, Fran Rodríguez, porque a verdade é que a sintonía
a nos gustanos moito, pero sempre el acompaña cun movimento que, se non coñecedes, tedes que verlo no vídeo podcast. Imos coa pregunta mutante de Fran Rodríguez. Baile herdanza de Julián o de Barrio Sésamo. Ay, mira, Tania Beiras está flipando porque, claro, de Julián nin flores. Pero tes que seguirnos porque nas nosas redes hai un mes case falamos de Julián, de Barrio Sésamo, de todo isto. Se queres coñecer, mira, está Fernando Requerre erguéndose da súa cadeira para coller trampa. o chourizo de melón. Senta agora, non podes. É que, a ver, vou narrar isto a audiencia da radio que non o veu. Sí, por favor. A ver, Eli, Sí, por favor. quedan concretamente 4 trozos de chourizo de melón nunha bandeixa que temos aí na mesa de Tania Beiras. Entón, que pasa? Que están todos atados polo cordón típico dos chourizos. Foi coller un así sibiramente, pero non foi quen de arrincar un. Entón levaba os 4 nun espectáculo visual. Pero que non era para él. Que ni sequera era para él, qué bonito. Bueno, pois aí eso merece un aplauso pola amizade, polo esforzo de amistade. Bueno, moi ben. Poño outra vez a sintonía, Fran, que lle comimos a sintonía e así que fale. Outra vez o baileciño. É que gustou, é que a sintonía Esto mola todo moito. fixámoslo solo por volverte ver a bailar. Mira, Tania Beiras facendo a coreografía xa a dúo. Se precisas corpo de baile para o grupo Tania Beiras, o Eu mellor. creo que, mira, salgo de aquí co grupo que éramos 5, pero vou salir de aquí como se fósemos a panorama. A ver, sí, claro. Sabes, con un novo vocalista con un novo Vocalista Vespasiano. vocalista e un novo corpo escombro, non de Sí. baile. Bueno, sí. tamén está pois, sobrevalorado. falando así do que estábamos a falar, por certo, Fernando, que dicíate a semana pasada, adiantaba que este home debe ser un referente para ti porque foi un dos especialistas máis famosos e máis vistos. Falamos de Albert Leung, o chinés que morría no equipo A en outras series películas dos anos 80 e 90. Fixadevos, teño unha lista aquí para que nos orientemos un pouco, vale? De cousas nas que poidimos nas que vimos a León. Aí vai, Atención. Sí, fálanos ben ao micro, Fran, que se non nos Sí. escoitamos. Golpe en la pequeña China. Sí. O Chico de Oro. Tamén. Arma letal. Acción Jackson. Magnum. Hombre. O Coche Fantástico, MacGyver, o equipo A, no que facía 3 papéis diferentes. No mesmo que episodio. Pero no. Vale. 3 papéis diferentes coa mesma resolución intuimos. Bueno, no Pero equipo A extrañame que no equipo A non morría morrese. moito, Bueno, tamén Claro, é certo que O mellor era o mesmo e cambiou de nome, porque como non morría. A ver, morría- se non morría levaba. O mellor Morría foi na ali, cama. foi ali a que o mataran e joder, aquí non me mata nadie, volvo outro capítulo a ver se morro. E a terceira vai a vencida, non? Porque eran, Pode ser. eran moi malos. Recorda Pode que a ser, audiencia pode do como Sí, que non está di claro. que son malísimos, tendo Mais, tiros. Jungla de Cristal, Black Rain, Las alucinantes aventuras de Billy Ted, Libertad para morir, Doble impacto, o sea, en todo, non? E foi vapuleado por ou morto por Carl Russell, Eddie Murphy, Mel Gibson, Carl Weathers, Dolph Lundgren, Bruce Willis, Jean-Claude Van Damme, Arnold Schwarzenegger, Brandon Lee. Curiosamente, non o matou Sylvester Stallone. Nunca. Non. Nunca o matou Sylvester Stallone, Bueno, que é unha non cousa lle cadraría. que chama moita atención. Non lle Eu cadrou. creo que non se levaban ben. No, claro, Claro. claro. Pero todo isto ten unha explicación, Sí. Quero dicir, este fenómeno de que Al Leung se fixese tan famoso, el chino del equipo todo o mundo reía. De feito, hai unha película de Godzilla na que xusto antes de morrer a mans de Godzilla aparece alguén así en plano que é a cara de Al Leung xusto antes de morrer e morren xa todos. Quero dicir, É un efecto dominó de Al León. sí, é unha persoa especializada en morir. O tema era que, como era xefe de especialistas, facía cos actores as pelexas principais. Entón, esas pelexas sempre as protagonizaba él, por eso sempre morría. Morreu de todas as formas posibles, estrangulado, disparáronlle,
queimárono, o tiran por unha escaleira para baixo. O que te contaba, o que vos contaba a semana pasada do Cucurucho, que eso foi no último Héroe de Acción, aquela película De Arnold Schwarzenegger, de Arnold Schwarzenegger, Governator. lanzábanlle un cucurucho deseado que se clavaba aquí na zona occipital e caía morto. Que ben, esa é Entón, bonita. Sí, penso que temos por aí, non? Ou que debemos ter nas redes un reel, non? Agora mesmo se entramos nas redes do Como que non tedes un sí, reel coas mellores mortes de De Al León, Sí, que eu sí. estaba, como claro, a semana pasada quedeime eu como pois dubidoso, non? De Sí, coñecer con máis ansias de coñecer cousas de Al León, busquei nas redes vin un artigo do 2011 da revista Cinemanía que titulaban Al León de profesión chino que morre. Iso era o título que me gustou moito. Que é moi curioso porque é de San Luis, xa o dixemos a semana San pasada. Luis, Missouri, É sí, de señor. San Luis o tipo, nin sequera é, non? Pero que especialización e que maravilla. É un personaxe moi querido seguro por non os millennials, Sí, no. pero si a xente un pouquiño. Curiosamente, Brandon non- Lee tamén lle Tamén, deu. tamén zoscou. Tamén lle deu, sí, No, sí, se aquí impresionante. penso que salvo Margarita Seis Dedos, que non foi quen de darlle co bolso, Co bolso, polo que fose. o resto Sí. da xente, Mira, pois que eu falando deste artigo, perdón, Sí. falando deste artigo, en relación ao que comentábamos hai uns intres, en televisión Al León traballou cos máis grandes da época. Recibiu o seu a mans do equipo A ata en 3 ocasións. Sí, sí. Iso sí, estes nunca mataban. Claro, entón Al León el volveu a Levaba, verse, levaba. claro, foi o papel máis frustrante da súa carreira porque acabou non morrendo. Home, igual por eso interpretou 3 veces un papel, porque claro, como non morría, Claro. pois podía volver a interpretar. Bueno, teño aquí un apuntamento, xa que falamos disto, que con Mel Gibson tamén tivo un enfrontamento, enfrontouse con el en Arma Letal e Arma Letal 4, pero este sí que morreu na primeira e na cuarta. Claro. Foi unha resurrección, tipo a que falábamos aí unha semana. Home, sí, son destas cousas, por exemplo, en aquela de Steven Seagal de Máxima, como era, se chamaba? Alerta Máxima. Alerta Máxima, Mamá. había un actor que morría en 2 escenas consecutivas, o mesmo, un tipo de bigote que o mataban, caía, e logo volvía a aparecer na escaleira, o volvían a matar. Bueno, Estas cousas que pasan Non había no cartos teatro. para extra. O porque Pero non morrera ben. Pero era un burdo imitador das artes de Al León, Al que de León. verdade, o sea, morrer tantas veces como morreu este home que empezou no ano 1983 Que bárbaro. a morrer, leva morrendo, pois xa ten, penso que 68 anos. De feito, a xente que está vendo o vídeo podcast, Sí. por primeira vez na historia do vídeo podcast, xusto no principio aparece unha foto de Al León, porque este programa está dedicado íntegramente Qué a bonito. Al León. Qué Sí, bonito, sí, bueno, é a primeira vez que o facemos, pero porque é un Porque o merece. artista que paga a pena recoñecer o seu traballo. velo morrer. Claro, velo morrer. Dis que hai unha película na que deixaronlle falar, dicir unha frase, no resto das películas está comprobado que non di nada, simplemente pois é executado, non? Ou vapuleado. A mí faime moita gracia na Jungla de Cristal que hai un momento no que aparece, pero que é un microsegundo que abre unha porta e xa está ao outro lado esperando Bruce Willis que sin mediar palabra, ¡ra! O sea, Al León morto, o sea, Sí. É un Quero pouco dicir, risco. Non lle nin a dicir boas tardes. Nada. A que hora pasa o 14, Nada. Logo tamén é moi coñecido por esa estética mezcla entre Íñigo, entre Sí, José María Íñigo, José María Íñigo da boa época. O seu Sí. gran bigotón e ese pelo que leva pelo longo e calvo con pelo longo, que eu Sí, sempre é digo como Largo, Santiago largo. Segura. Largo. Sí, exactamente. Santiago Segura en El Día de la Exactamente. Bestia. É un Ese pouco melena calva. o A ver. concepto de Javier Cansado cando era máis novo, porque Sí. é ese concepto. Eu Sí, pero sempre máis digo, longo, non? Eu Creo. acuñei permitídeme a osadía, acuñei un dito popular para min, porque só digo eu que es calvo con greña, cierra el garito e echa la peña. Quero dicir que non que aí xa non hai moito que salvar. Sí, sí. Eu vexo que non se pode non é compatible, non é Bueno, compatible. querías dicir algo, Fernando Requerre? Dende o teu punto de vista de especialista, porque eu tamén pensei, podías facer unha homenaxe a Al León. Que especialista, de algunha verdade, vez. A mí Digo, gusta. sí, Eu sí, teño non que é dicir que broma, teño que dicir que eu nunha serie que non vou dicir cal porque Sí. queda feo. Cale, porque- Fariña? No, por non vou desvelar unha cousa de Raccord que está feo dicirla. Sí. Sí. Que eu pégame un bazocazo e despois En que serie? Pero di... no, nunha. Está Joba. feo de Raccord. Pero- Pero igual, pero a ver, eu se- sou un Unha está serie cobrado. de bazocazos. Está cobrado. Iso está cobrado. Iso está cobrado Pega, xa. Non vou dicir.
pégame un bazocazo. A mí me parece moi mal isto. E despois No, se non vai dicir que non axudo conte. a chegar a un fulano a salvo. Vale. Quedo vivo. Que- Primeiro que- morro, despois quedo vivo. Que serie? Ah. Pero o mellor non te mataron ben, é dicir, porque un bazocazo é unha cousa moi Sí, genérica. puede ser que Claro, ser que mellor non fallo de récord. Porque era un bazocazo. bazocazo. É un serie, que serie era? Que serie dixeches? Igual non creo. Sí, sí. Non sabes, No, Para porque... en fin de ano damos máis pistas. Bueno. Pero entendo Xa que é estamos. unha serie con non sei, Sí. A ver, si Sí, é. sí. No. É unha serie con un ingrediente militar, entendo. Sí. E transcurría por aí centrábase Mira, vou dicir onde o gravei. Centrábase en soldados españoles en xa sei. Xa sabes cal é. Pilleino. Era unha de Antena 3? Pode ser, sí. Xa, vale, xa sí, care. Sí, Dale. sí. Era No, unha non era Médico de Tres. familia. Sí, esa. Farmacia de guardia era. Bueno, pois nada, Bueno, o a, caso- mí que queres que agora aquí vamos a canzón quitado, non entendo. Bueno, eu contei xa. Bueno, en fin. Pero este é un como Non hai está resolución. hipeando algo que non. Sí, non hai resolución, non hai resolución. Queda aí. No, queda aí, non. O sea, Estamos que mal. mataronte dun bazocazo e despois sobrevives. Bueno, que Bueno, a pues miña nada. pregunta é ti claro. poderías pregunta, Deixa o sí, micro- non deixa o pa- micro non onde pa estaba. fin de ano, pero poderías emular unha das mortes de Sí, sí para fin de ano, sí para fin de ano, por favor, sí para fin de ano. pero caracterizado como Al León. Sí, con bigote, melena e calva. Pero por suposto. Calvo, Pero, como veña. eu son o anti. Sí, home, pero- eu son xusto ao revés. Xa, pero Estou calvo por poñemos aquí. unha, a ver, é unha homenaxe, poñemos unha prótese, algo que nos un leve. bigote, sí. Poderíamos facer, podes facer eu máis. Podes facer Cheira Kashmir no que faga no videoclip no. que temos que no videoclip, perdón, que temos que gravar no que vai morrer Lucía Rodríguez porque así o quixo ela. Asasinada a mans de- poderías asesinarte a ti mesmo, pero caracterizado como Al León. Me vale. Entonces, isto Váleme. sería moi bonito. Vos sabedes que hai unha película moi mítica de Roger Corman, o gran productor de películas de serie B, que era un western no que o cowboy mataba ao indio e eran os dous o mesmo actor. Claro, iso é maravilloso. Iso é economización dos medios. Claro que sí. Eu Aparte, estou dentro. moi coa liña deste programa, quero dicir, iso que hai que facer. Eu estou dentro. E demais, mira, teño unha Que serie era? Sí. Hai un grupo que toca que é dese rollo que mandeiche, que levo un par de semanas con unha sección pendiente que é flipante, que se chaman Terai, que son, bueno, o My Godiño, que eso é, bueno, buscade por Moi aí. na liña do Kabuki, Pero, Sí. pero é pendiente porque está pendiente. No, No, porque porque non entra- porque pode cheira Kashmir con eles ou algo Claro, así, sí, ese sería a bonda. Bueno, Terai, iso- se escoitades isto, que Mira, non o escoitan. sabes o que podemos facer? Iso sí que podemos deixalo, que nunca nos dá entrado, sí que podemos deixalo para o especial de fin de ano. E desfrutamos Vale. de... Parece, iso é unha das cousas que podes facer no especial de fin de ano, Xa logo me gusta. o que ti queiras. Vale, imos lembrar que podedes votar en Twitter ata dentro de algo menos de media hora. Lembrade, Vale? coitelo, pistolazo, balazo Ou- ou outras outras. posibilidades. Ou non todas as anteriores, Tania. Damos, esa non, esa opción non. Pero Pero non lle gusta nada a Tania esa resposta nos exames. Pero se queredes votar aínda podedes facelo, entrade @ como que non radio, está no Twitter a enquisa e creo que para poñer un broche de ouro a esta sección de Fran Rodríguez sempre tento trufar a Qué sección. bonito es, qué bonito. Trufar cun apuntamento musical. Eu creo que este tema viña que ni pintado, verdade, Piñ? Dalle. Vai por ti, Al. Alá onde estés. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. Bueno, pois nada, pois este Kung Fu Fighting que vai para pechar o momento de Fran Rodríguez, que ten un cada 3 semanas, pero él aproveita, o seu tempo. A verdade é que si, e baila e todo. Imos pasar a seguinte sección na que imos homenaxear
a nosa queridísima Tania Beiras. Isto non o sabías, non? No, home, non. É Non como, coñecías, é non como coñecías. vaina homenaxear. Porque chega o momento no que os convidados descubren que son moi importantes para os membros do Como que non, e queremos darlles o que merecen, que é moito cariño. E diso encárgase Pepe Capelán. Bueno, pois efectivamente, Tania Beiras non sabía nada porque, pois polo que sexa, non mantuvemos en secreto todo este proceso, pero unha fermosa homenaxe que lle facemos a todos os convidados é dedicarlles unha canción biográfica que Carlos Tresandí tivo ben chamar biocanción, que non é Bueno, unha canción que non sexa... fui eu, foi Fran Rodríguez. Non é que sexa unha canción saudable para o tracto Non, intestinal, non. pero sí que é boa para o espírito. Sí, Entón, sí. bueno, pois en este caso quixemos cantarlle unha canción a nosa ben querida convidada Tania Beiras, que ademais no primeiro programa fixeches un pequeno percorrido pola súa carreira profesional e esqueceuse nos comentar que traballamos xuntos. Con Verán, no Aquí Galicia Tour, Sí. fomos compañeiros de batalla. Hai dous veráns, foi, Sí, non? hai dos Sí, veráns, 2000, bueno, foi unha de todo. maravilla porque foi para min foi un descubrimento como eu xa a coñecía como cantante, pero vamos, como Pensei que ibas a decir que foi con maravilla porque como non coincidíamos, non me tiñas que aguantar. Como compañeiro do audiovisual era a primeira vez que coincidíamos demais e bueno, foi un descubrimento, bueno, xa podemos ver todos os sábados no Revolando esa frescura, esa naturalidade, esa simpatía. Bueno, pues foi un luxo traballar con ela e quería yo decir públicamente. Bueno, isto é un aplauso para Pepe Ai, porque un aplauso para Capelán. son bonitas palabras. E dito isto, imos deixar a Tania Beiras que disfrute da súa biocanción Canción dedicada biocanción. canción biográfica para Tania Beiras de Pepe Capelán. Vamos alá. Desde pequena gustaballe cantar e ser protagonista, algo que saben no seu ordes natal, que xa iba para artista. Fai uns aniños estivo no luar, no concurso Recantos, e ali cantando chegou case a final. Non foi ningún espanto, despois volveu para presentar ao lado de Galloso e foi xurado e non fixo nada mal nos Recantos de Ouro. Oxe ven Tania Beiras. Oxe ven Tania Beiras. Grabou un disco para homenaxear a grande Ana Quiro e na pachanga tocoulle batallar cantando en abanico. Fixo unha obra de teatro musical que se chama Morriña. Montou un grupo e puxose a funcionar, é moi traballadoriña. E agora sábados podedela ver no que nos pille revolando. De reporteira ela fai no xenial, estános conquistando todos. Ela é Tania Beiras. Ela é Tania Beiras. One more time. Ela é Tania Beiras. Ela é Tania Beiras. E gustaríalle cantar nos satélites. Pepe Capelán, amigos. Dios. Ai, moitísimas gracias, encantoume. Cousas de Pepe. É o que ten Xa ten pa un disco, Pepe, Sí, sí, sí. Xa ten pa un disco de un biodisco. para o biodisco de Pepe Capelán. y sus amigos. Sí. Non, si, ademais podo facer un featuring con cada un dos que lle fixen a biocanción e así pois xa teño, vamos, para
Un disco non para dous. Claro, que tes para dous discos. Bueno, que che pareceu? Bueno, xa dixemos que o último programa sempre un pouco dedicado ao convidado, queremos dar un cariño porque temos ao talento de Pepe Capelán que fai estas cousas. Moloume moitísimo. Estaba preocupado moitísimo. pola canción, porque porque eu falei onte con el e dicía, estou atascado. Estou atascado, non me saía, non me viña nada. Non me pero viña ben, tal. inspiración. Sí. E ao Que final, dite tanto a tabarra de vindo no coche que E veu así, e me dixen, tras. pois moi Eso ben. é que se preocupa por facer ben a súa sección, cousa que non sempre é extensible a outros membros do programa. Bueno, pois mira, xa que falamos del, imos con Fernando RQR. Ou non falabas del? Sí. No, Xa irá Casbin, sí, xa. Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a RQR. Chega o RQR, un aplauso para mí, bravo. Isto é o peor da radio é pedirse un autoaplauso. Unha cousa. É o máis triste da vida. Que nos Bueno. estamos afeitos, porque claro, ao Un aplauso final... para mí. Pois xo coñecemos, pero... Claro, ven unha persoa Tania está nova. No, eu teño que decir que eu fajo moitas veces. Tamén me pido un autoaplauso, porque... No, e vamos decir o que é máis triste. O máis triste é cando... Vouche joder un cacho de sección. No, dalle, O máis deixeme. triste é cando vas a unha festa e... Non sei se sabedes, pero eu baixo a xunta todos a facer unha roda e cantar unha galegada. Cando a festa é así moi pobre, eu teño a miña nai comprada que a roda empeza a ela. Que ben. Claro, porque despois dela xa van todos, pero nadie sabe que é miña nai. Claro. Entón din, esta é unha fan que veo ver a Tania. A ver, que iso fano ás veces os magos, Home, que claro. teñen un voluntario, un yo. voluntario, claro, logo resulta que O sea, diste... non te sintas mal que eu apóyote. Os artistas somos así, Tania. Bueno, Claro. sodes contemporáneos. Claro. Ao Os mellor, artistas somos así. sabes que pasa? Que neste programa a media de idade sí que a rebaixa el. Sí. Sabes? Porque os demais xa somos señores. Ah. Somos señores que parecemos máis novos porque agora o concepto señor, sí, a ver, sí, porque ti es moi novo, pero antes ti se vías un señor de 43 anos, era un señor de 43 anos. Sí. E agora dis ti, pois non sei, se un A mí señor pasábame tamén cando vi os de 30 e digo, Dios, os de 30. Eu vexome como de 15, Claro, ves, bueno, eu xa non me vexo moito, tampouco te creas, Eu de 30 tampouco xa... De 30 no, bueno, Eu me vexo de lonxe porque de cerca xa non me vexo. xa, bueno, en fin, as cousas que No, pasan. mira, sabes primeiro, Fran, esa tiraera que me fixeches non me gustou nada, pero hoxe tampouco teño moito para rebatirche. Oxe! O sea, Concretamente outro hoxe. Pero Concretamente xusto hoxe. Casualmente, hoxe. Hoxe non preparou a sección mellor. Xusto o mellor non preparou a Pois sección. hoxe. píllasme que non sei nin que dicir. É lo que- Ahora sábete mal, claro. Hoxe non está tan ben preparada como outras veces. Teño que recoñecelo. Sí, xa. Bueno, en fin, eu que sei. O que levas é cartulina para a xente da radio. A ver, outro día dixeronlle, este é moi pouco radiofónica. A ver, é moi pouco en xeral. No, pero Mi madriña. Pero Fíxate, hoxe, espérate. no, hoxe, mira. Isto é difícil ata para Os explicarlo. na corchetes, radio. Carlos, os corchetes. Ai, TikTok, pupe, Sí, xa tes... Coe. Ai, Iso era un viño de mesa. Bupecoe. Iso era un viño de Comando de mesa. operacións especiais. Bupecoe. Claro, a ver, vou explicarlo porque hai moito cachondeo, a xente na casa non sabe. A ver, todo o mundo que segue este programa sabe que nos corchetes da parte de arriba de Fernando que estaban en branco porque non sabía como poñerlle, que título poñerlle a esta sección, sempre aparecía en branco e eran obxecto da mofa e burla do resto do Como non podía ser de outra do programa, maneira. porque, vamos, que nos gustaba moito. Pero hoxe nun xiro dos acontecementos dramático, dixo, pois agora ides vos fastidiar. Non solamente puxo TikTok rematado en C os dous, que iso xa denota un milenialismo malo. E un pouco, no, e un polo- Denota E. Denota baixa, denota moi baixa. E un C, interés polo- moi El, escaso. pero deixádeme que engada que ademais a sección é test TikTok, bup,
e Cou, Porque que era tío, o que porque tío digas. No, porque o dixeches ti. Entón, BUP e Cou era o que nos estudiábamos o bacharelato e o Cou, que era curso de orientación universitaria. Pero Nivel él escolar. dixo BUP e COE. Quedou Que Escolar. BUP e Corpo de Operacións Especiais. correctamente ou viño de mesa, non sei exactamente. A ver, él na súa sección pode escribir como que. Ai, Claro, gracias, sí, sí. Tania, Non, gracias, faino, faino, Podo faino. facer unha pregunta Sí, sen por favor, ánimo, sen adiante. ánimo de levantar ningunha No, ampolla. Nada. Que é exactamente o que Claro. representa Que a representa? cartulina? Agora vou vos contar. Vexo como un muro, ¿no? Claro. Unha especie de Mira, laberinto. Con a ver. escaleiras e Claro. sendeiros. Ahora vos conto, déxame ou contar. cordas, non sei. Voulles contar, Carlos. Aquí un labirinto. tachabas esta sección de pouco radiofónica. Sí, sí. Entón, con completa completa razón. Bueno, ademais. tachabase diso. Entón, Sí. Como que os ointes tiñan vantaxa os do vídeo. Entón eu decidín igualar. Fantasy sobre que? Sobre que? Vai. No, espera. Que entendía- Déxame puntualizar unha cousa. Outro día dixeches isto, estábamos seguindo as redes sociais e alguén dixo, porque comezou a última sección destas dixo, bueno, hoxe o mellor hai que botarlle imaginación. E alguén puxo no Twitter, máis imaginación. E dixo, creo que dixo o meu maior fan da historia que Peregrino que... Pero bueno, é igual. É igual. O que quixen facer é para que a xente do vídeo non teña vantaxa. Pero ventaxo pa que, Dios mío. Para entendelo. Entón decidiches facer Igualei por abaixo. igualaches para baixo, entón non entenden. Nin os da radio, nin os do vídeo. Correcto. A ver, vou narrar No. unha cousa porque eu No. son No, o venga. director. Espera un momentillo, deixame narrar, logo ti explicas o que ves. Pero porque ti tes logo tres cousas na cabeza que o mellor ti entendes, pero eu vou dar unha visión dende fora. O vale. que ten hoxe Eso me gusta, Carlos. O que ten hoxe na carta O que ten hoxe na cartulina é un muro, entendo que de ou de ladrillo Podo ou de axudar, pedra. son casillas. Axúdate. É un De Madre feito, del amor. aquí a 1 e a 2 ten número, pero despois xa me aburrín e non puxo máis. Entón, o que está representado, entendo que o xogo da escaleira Ou da oca, que ou aparecía algo así. E os nos tobogáns. xogos reunidos Hyper, que ti ías cunhas fichas sacando números e se atopabas nunha casilla unha escaleira, pasabas directamente á casiña superior. Pero tamén tiña uns tobogáns que se a túa ficha que caía nesa casilla, baixaba ata onde remataba o tobogán. Entón, o que tiña que facer era tentar chegar a meta. Que na meta de Fernando Requerre pon hip hop. A ver, Hip to the... Sei quen é. é que non tive moito tempo de Hip to preparar. the hip hop. Ves? Non tive tempo de Nati Peluso. Nati Peluso. Nati Peluso. E a da baixo é Concha Velasco, porque pon Chica Yeye. Bueno, eu pensei máis en Marta Sánchez. pero bueno. Home, pois a Marta Sánchez tiñase que poñer Soldados del Amor. Bueno, Bueno, tamén tocou... yo, Tamén- Soldados del Conste Amor. que eu fixen unha interpretación moito máis xudea do debuxo. Pensaba que era un muro das lamentacións. Sí, bueno, non, é outro concepto. Bueno, pero imos Non haber imos preparado ao a concurso. sesión. Bueno, imos ao concurso. Agora vai xogar contigo. Imos ao concurso, Tania. Claro. Sí, ti creías que ti pensabas que coa canción de Capelán xa rematara todo, pero non é así, non é así. Ti comezas. Qué bonito remataría o programa. Si Ti- fose ti- que a miña canción. imos ¿no? ver- Que bo sabor de boca lle iba a quedar a Tania. ¿Verdad? Pero non, polo que sexa. Está Tania esmendrellada polo sofá. Tania, bueno, imos ver se eres máis de Bupecou ou máis de TikTok, é sinxelo. Son da eso, pero bueno. Bueno, Porque aparte- claro, eres a eso, claro, máis claro. TikTok. Bueno, iso mellor é o que crees. Logo fai o No. Acaba sendo No, con mira, ser de 69. eso, mira. No, pero ti daste de conta que Ahora cando ves esa mecánica, Vale. Si queda moito máis eso estar moi traballada, Fernández pois está sabes. equiparando unha titulación académica con unha aplicación de móvil, ¿no? Vale, Que- vale, Para vale. que Está vaya ao mismo nivel. Para que vaya entendendo o Tania. Dixeches que eras da eso, ¿no? Sí. Avanzas 2 casillas. No, ben, clariño, é así. Vale. Ti das un dato, eu, pois, Bueno, sempre é o seu albur, Vale, Sí, vale. claro, son Sí, dous sí. casiñas É a máis. súa sección. Claro, tamén así. é certo, sí. É por decir eso outra casilla máis. Claro, é a súa Veña outra casilla outra máis. casilla Ai, Xa está na terceira, no número 3. pero por esa teño tobogán para arriba ou non? Non, ese no, tobogán pa baixo. Ai, va para baixo. Vale, claro. Pero bueno, ti estás Pero moi está ben. como a copa No, de pero ti estás tercera. moi ben, ti subes por este tobogán que pequeniño.
Aí estás. Subí Tania. unhas cantas casillas. Ahí Está como ahí coa par de Cerceda, subes polas escaleiras, baixas polo tobogán. Os Eu nosos tiña- ointes, eu creo que, a ver, os nosos ointes hoxe non se poden queixar. Eu de pequeno... Non porque Tania vai evolucionando, pois según vai evolucionando segundo. A ver, Según lle o vou que botando, hoxe- eu vou evolucionando, vou subindo según lle vou botando flores. Claro, tamén che digo unha cousa, o de gabear polo tobogán para arriba é moi bupecou tamén, iso É non verdade, sei, é tamén verdade. ou é universal, é que na miña época facíase moito. Que pasa que pensabas iso varias veces porque se ao final esbarabas caías en gravilla e deixabas os xeonllos, non había Tiñen a corcho, goma ni esa, cortiza, ni nada. Bueno, non. imos de deixalo Bueno, aí. vamos a Imos a deixalo aí. Sí, por favor, avancemos. Primeira proba. Pois a min esta parte que me está gustando, E boi, non vai a saber como rematiste. Non. Oxe, mira, vou empezar pola canción hoxe. Temos unha canción preparada? Ah, vale. E a proba é que ti entendas algo da canción. Vale. Se Vale. ti es capaz de entender algo, pois A xa... ver. Explícanoslo ao resto, por favor. Claro, Isto- vale tanto para canción como para sección. Isto Se tentou no entendes algo, facer. contánoslo. Isto tentou no facer hai 3 semanas e trouxo outro corte. Entón era todo instrumental e non acababa de cantar ninguén, era porque confundírase e estaba mal a cousa. No, ahora vai, ahora vai. Agora Oye, vai. Tania, se non entendes, pode ser outro idioma tamén. Sí, tamén. Vale. Bueno, dalle Mucho- Pini, a ver Vale, se veña. desta vai, a ver se esta semana. Jun Beef, Dime que esta. Jun Beef, creo que sí. Esta. Sí, es esta. Ahí va, Si solo me amas, te como malares, te como bolso Chanel, se va californiana. Espera, baixa Pini, baixa. Espera, pon os cascos se queres que o mellor escoitas mellor. Empezou por eso, ustedes me aman. Venga, a ver, espera, pon outra vez, espera, baixa de todo, Pini, porque que non estaba preparada. Ah, vale, claro, vale. hai que concentrarse. Escoitas, non? Agora Sí, escoitas tamén por la... perfectamente. Vale, dalle. Sube, Pini, que escoite ben. Sentimos pola audiencia que temos que repetir 2 veces a canción, pero vamos. Non é sinxela, esta proba é das... Non, digo por ser esta canción. Si solo me amas, te como malares, te como bolso Chanel, se va californiana, ropa italiana, calle me llama, aunque esté contigo yo lo voy a coger. Y que esa rata se vire normal, y es que se vire no le deseo el mal, porque yo soy de maldad, no soy Hare Krishna. Te tiro la barriga y sale por la grima, Vale, por ahí. con la grima. Vale, moi ben, moi A ben. ver. Bueno, podes facer se queres un comentario de texto Sí. A ver, ti que pillaches de aí? o A ver. concepto. Alguén llevo- Espera. Sí. A ver, Fran, ti que pillaches de aí? Eu Porque pillei- para comparativa. Eu pillei Hare Krishna, E romper a crisma. romper a crisma, Boísimo villancico ese. Sí, romper a crisma. Vou Sí. te partir a crismas. tal, e Bolso de logo, Chanel. Mechas californianas. No, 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 ese dixo no. bolso A ver, de a ver, Chanel dalle. y crema en la barriga o algo así. Sí, a barriga, é verdade. Sí, crema en la barriga. Si tú me llamas, yo lo voy a coger. Sí, Mira, no, aí, mira, Pepe estás gañando puntos, moi ben. Sí, no, Tú no, me llamas, no, yo lo voy a coger. O do Bolso de Chanel. Bolso de Chanel, apunto aquí, Mira, dúas pero casillas. antes de nada, alguén podería chamar a este rapaz e comprobar que non lle estaba dando un ictus. Efectivamente. Porque quedei preocupado. Efectivamente. Que falen os de efectivamente, Silicon Valley con él a ver se son, De que, se son joder, quen de... Jun Beef. Espera que está facendo Fernando a conta para, Sí, porque, para ser susto no Pero xogo. aparte está facendo a conta como cando ías antes a unha taberna e dicías que tomaches unha de raxo, dúas de navallas, tal, canto, unha de viño, tal, e dicía o tipo canto, isto é 400, pasión, 3.500. Mira, está aquí. E Ahí dis está. tipo, bueno, pois vale, Por debe ser. Vou facer como fai Carlos no seu Como concurso. Juan o de Pulpería Guerra tamén. Que Se igual. conta así. Así, pois iso. Eu aprendo. Vou facer como fastí no concurso que Isto xa, Axuda. isto denota pullita que non me gusta, No, pero bueno, no, vale. no, mira, verás como non. Denota- Axuda da xente, vou na contar. Ah, Vou vale, contar vale. a xente, ves Bueno, como non é ves. pullita? No, bueno, podía ser. Ten Hare Krishna que dixo moi ben Baixa o brazo, porque senón non se Fran, te ve. perdón. Aí. Pepe dixo te tiro la barriga e le sale por la crisma tamén Bueno, dúas eu non oín a Pepe No, dicir no, iso, pero... Sí, de la barriga dixo. O da Se barriga me llama dixe lo voy a Noé. coger. O da barriga La dixe. barriga dixo ti, perdón. 5 puntos.
O de Chanel tamén. Chanel tamén o dixo Chanel, Tania. dixo Tania. Vos o Chanel O de dixo- Cepa, dixo mechas italianas Pepe, pero era No, cepa californiana. Californiana, As californianas dixen era californiana. cepa. Era cepa. No, dixeches mechas. Resta yo Pero, roce. pero teño un punto máis por decir a primeira frase. Sí, A primeira espera, frase- no, está computando aínda, No, menos estou espera, contando espera. contas, ti tranquila. Tania, que ti Ti vas non, ir para ti non arriba. lembras que... por ser velluno tamén había un tío que chamábase JB Computer que facías contra 5 A calculadora Ainda humana. vive. A calculadora humana. Superfan. 50.935. A ver se decía pode el tipo, venir era- a fin de ano. Se ven ese, eu... Buah, Bueno, a ver, eso a foi ver, total. vou ver Eso, como- eso realmente é moi sinxelo de conseguir, digo en serio. Pois que veña que me fai a mí moitísima ilusión. Bueno, vale. Bueno, donas e Bueno, cabaleiros. total. En Sí, total, da proba número 1 Sí, bueno, é un, sí, tamén che digo, O a 1 é a derradeira casi. Sí, porque quedan, No, é a quedan última, 3 minutos de programa a última casi. ou facémola cinco. moi rápido. Vale, moi ben. Vai subir por esta escaleira. Está subindo por unha das escaleras Bueno, que ten no vai casilleiros. ata aquí. As casilleiros. Conceptualmente, de xeito conceptual, Vai, Tania vai. Beira está subindo por Saltou. No, esta é moi grande. Vai ir a pequeniña. Sube por la escaleira por aquí. Xa está nesta casilla. Xa está en, Sí. en Lothlorien, Pon, ¿no? pon, Xa está que, nesta Vai- pon que a casiña vai pode ser camino- xa a 55, 56. Sí, Ah, casi pero- estás chegando casi, Tania. Estás chegando. Estás chegando a Pero non chegarei porque como levamos 3 semanas dicindo que nunca ganei un concurso, pois este No, tampouco. pero este pode que sí, pode que sí. A ver, a ver. Imos a proba final Pode xa, que- Carlos. depende de como o fagas. Claro, A ver, a ver, veña. imos a probar Vamos a probar final. final. Sí. Pero se quedan 3 minutos de programa, aceleramos, venga, Claro, que claro. non dá tempo. Imos a proba final. Venga. Que é freestyle ou regueifa. Home, a miña sección favorita. Que como di a súa propia Palabra? nome, podes elixir entre freestyle, O se- rapear ou regueifar. Oxe, que crime vas a cantar? A ver, A Regueifar. mí moloume moito no anterior programa, no primeiro teu... Sí, aquí é como un- Sí, ese. Rap, un rapeo. Sí, sí, a mí Rapeamos os dous. Freestyle, Vale. freestyle. Ah, que eu tamén teño que claro, rapear. claro. claro, é para os dous. Eu freestyle. tamén Venga, va, sí. Freestyle, Sí, veña. se poido cantar reggaetón ás 5 da mañán nunha festa. Aí está. Podo. Aí está. Pero logo por non quedar con mal sabor de boca, botasme unha regueixa. Sí, home, Bueno, por ti, no, Fravo. xa veremos Se pode ser sobre o sicario de o último que puxeron en Na mente do asesino. Bueno, dalle aí. Preciso un tema? Temática, Faran. Ah, perdón. Ah, que non teño que inventar. Pastel Moi de carne. Pastel de carne, non é doado, Veña. No, xa. Yeah. Yeah. Representando. Era que na casa. Yo. 2018. Quere que fale do pastel de carne. É moi boa merenda. Gústame moito o chourizo de melón a estemenda. Merqueino na tenda. Fun por unha senda. E que vou dicir se R que R é unha lenda. In the house. RQR na casa. Bueno, pois tocache agora. Agora tens que facer, no, pero outra temática. A ver que che. A ver que che dá. Outra temática. Sí. Os corsés. Os corsés. Bueno, veña. Así, non, doada, para empezar. Sí. Ai. Tania Beiras. Tania Beiras, 2020. 2020, dende Ordes para el mundo. A mí con eso xa me ganou. Dende Ordes para el mundo, eses corsés apretados como a puños. Non che deixan respirar. Nin as uñas. Isto non rimaba, pero daba igual. Por qué? O mellor do como que non. Non son os corsés, son os chourizos. De melón. De melón. Tania Beiras ¡Representando! Impresionante, grazas, Pini. Bueno, a ver, aí Nati está. Peluso, Mira. vai pa baixo, Nati Peluso que queda aquí, Tania Beiras. Tania Beiras acaba de pasar Dios mío, con Nati creces. Por primeira vez na miña vida ganei algo Sí, señor, un aplauso fuerte para e Tania foi Beiras. rapeando. Espectacular, Tania. Foi un placer
enorme terte O aquí. placer foi meu. Eu sei que Fran Rodríguez quería que lle cantase un cantar día. de crimes, pero non nos dá tempo. No especial de fin de ano, que xa non queda nada en 10 días, lembramos de 8:30 a 11:30 na Radio Galega. A vindeira semana temos os mellores momentos de todos os fins de anos que fixemos, e temos que darlle as grazas a Tania Beiras por acompañarnos durante estas semanas. Pasámoslo moi ben contigo. Eu pasei no pipa. E iso agardamos de aquí outro Por favor, no día. 2021 quero ser das primeiras en vir e volver a pasalo ben. Pois iso está feito. Un aplauso para Tania Beiras, Alejandro Martínez Pini nos controles técnicos, Fran Rodríguez na dirección de contidos, Pepe Capelán, Fernando RQR. Marchamos porque, mira, non nos credes, pero case xa é e temos que dar paso a música en directo para pechar este programa. Temos connosco hoxe a Martín Máez, que é acompañado pola guitarra de Cristian Navarro, e hoxe interprétanos outro dos temas do seu último traballo, Hábitat. Deixamos vos con este Vendaval. Ensíname os dentes, morde se fai falla. Amósame a rabia que agocha a tua mirada. Berra, grita, brada, que ninguén silencie o renxer das tuas pisadas, o renxer. Cun ruxido rompe as xanelas, sinte como o vento aos poucos golpea. Podelo sentir, podelo sentir. Ven cara a ti, escapemos das súas balas, que ás veces tiran a dar por camiños de xeo. É máis fácil esvarar. Non teñas medo, a tua armadura é de metal. Farán tremer o chan, mas non nos poden derribar. Non nos poden derribar. Non nos poden derribar. Grábame os dentes, desgarra a miña alma, que resoe noutras vidas o furacán que avanza. Berra, grita, brada, que ninguén silencie o renxer das tuas pisadas, o renxer. Dá unha patada, rompe as murallas, ábrete paso entre o lixo e a ferralla. Podelo sentir, podelo sentir. Ven cara a ti, ven cara a ti. Escapemos das súas balas, que ás veces tiran a dar por camiños de xeo. É máis fácil esvarar. Non teñas medo, a tua armadura é de metal. Farán tremer o chan, mas non nos poden derribar. Crense semideuses sobre os seus teitos de cristal, sobre as súas torres de xeo. Non albiscaron o vendaval, silvan flechas con veneno polas costas velas chegar. Eles bateron primeiro, chega o momento de atacar. Escapemos das súas balas, que ás veces tiran a dar por camiños de xeo. É máis fácil esvarar. Non teñas medo, a tua armadura